A lingua de signos galega existe. Esta é unha das conclusións do informe cero que hoxe presentaron a Deputación de Pontevedra e a Organización de Diversidade Sensorial de Galicia, XOGA. Fai nada, todo o mundo falaba de si existía ou non existía a lingua de signos galega, cando todo o movimento con diversidade sensorial, é dicir, persoas sordas, persoas sordocegas con perda auditiva, as súas familias, profesionais, e os profesionais si traballamos dende moito tempo, sobre todo os profesionais veteranos, coa lingua de signos galega. Numerosos expertos participaron neste informe. Nel recollen que a lingua de signos galega é unha realidade lingüística e subliñan a necesidade de recompoñela antes de que desaparezan os seus informantes e revitalizala. Pareceunos importante que dende a Deputación de Pontevedra loitemos por recoñecer os dereitos lingüísticos dunha parte da nosa poboación, á que se lle está privando deses dereitos. É a comunidade sorda galego sinante. Ortega lamentou a invisibilización que sufriron ata o de agora as persoas que se comunican en lingua de signos galega. Tamén se referiu á oportunidade perdida no 2007. Perdeuse no 2007, cando foi recoñecida oficialmente a lingua de signos española e, ademais, a lingua de signos catalana. Nese momento, as asociacións de persoas sordas do noso país non apostaron por o recoñecemento da lingua de signos galega. Perdeuse unha oportunidade de afondar nesta lingua. A presidenta de Xoga denuncia que sufriu fortes presións durante a celebración deste informe cero, documento que dá o primeiro paso non só para recoñecer a lingua de signos galega, senón tamén para impulsar o seu ensino. O obxecto final é a aprobación da LSG, pero para nós como entidade é esa, é que as persoas xordas da comunidade xorda galega aprendan tamén a lingua oral galega. Vale? Porque hai unha gran carencia. A deputada María Ortega insistiu no compromiso da Deputación Provincial con estes obxectivos, así como na busca de apoios institucionais para conseguir o recoñecemento oficial da lingua de signos galega.